situación da ría. Compañeiro biólogo César, que vai na localidad de Barallobre, responsable da estación marítima mediterránea, Urbor. Vamos a falar da situación da ría. Vamos a seguir incidindo na situación da ría de Ferrol, que levamos padecendo durante moitos anos, e vamos a denunciar os intentos da Xunta de Galicia por rendernos un saneamento totalmente obsoleto. A Xunta de Galicia teñen como obxectivo que esta zona, que a zona do Marisqueo, acabar como obxectivo que sexa unha zona B. Para nós, parecenos que iso supón renunciar ao saneamento integral da ría, non? Entón, nós vamos a loitar por denunciar este tipo, vamos a seguir a loitar, vamos a quitar as conclusións destas jornadas, vamos a seguir denunciando este tipo de saneamento que nos queren vender, e vamos a seguir a loitar polo saneamento integral. Entón, vamos a falar un pouco de como esta ría de Ferrol. Bueno, pues, si tenéis alguna pregunta. Ya. Bueno, boas tardes a todos. En primeiro lugar, quero agradecer a Secretaría de Gestión Natural e ao resto dos organizadores a invitación para falar aquí. E despois tamén quería pedir disculpas porque eu ás 8 media teño que marchar. Probablemente comprometimos para estar aquí, pero como saben vostedes, hoxe se deu a peculiar sentencia do Prestige de participar nun programa de televisión. Hay que compaxinar todas as cousas. Bueno, vamos a falar, César máis eu, de a situación actual da ría. Vou a ver un pouco máis os aspectos biolóxicos e o marisqueo. Non vamos a descubrir nada que non dixemos antes, non? O que vamos facendo desde hai bastantes anos. A pregunta esta, por que a ría de Ferrol tiña, pero digo en pasado, tiña unha biodiversidade excepcional? Isto fácilmente observable vendo esta animación. Isto é o momento das correntes da ría durante un ciclo marea completo. Canto máis encarnado do color, máis fortes son as correntes. É dicir, que a ría de Ferrol se caracteriza fundamentalmente sobre todo por este paso que é o canal e tamén por as fortes correntes que se producen nas pías. Bueno, se comparamos con a ría de Coruña ou a ría de Ares, estas son moito menores. Que determina isto? Para que sirve isto? Bueno, sirve para que teñamos unha diversidade moi amplia de fondos sedimentarios. As correntes, a auga que se move con moita enerxía no canal, pois vai perdendo enerxía a medida que se mete para dentro para fora, e as de alta enerxía levan partes do sedimento, e a medida que van perdendo enerxía, as máis pesadas van depositándose, e iso leva como consecuencia que teñamos moitos tipos de fondos na ría. Fondos de area, de cascalla, de vermel, pois xin aquí 4 exemplos, pero son moi variados, porque entraríamos en todas as combinacións de area fangosa, cascalla fangosa, cascalla leosa, etc. Bueno, desde o punto de vista da sanidade e temperatura tampouco é unha ría limitante, xa que é unha ría moi oceánica, porque a pesar de que o noso río se chama Río Grande de Xuvia, todo o mundo sabe que de grande non ten nada, se comparamos con ríos que desembocan na ría de Muros de Noia ou na de Vigo, na da Arousa, non? Con Umia, Ulla, Cambre, e iso leva que temos sanidades bastante altas. Por aquí máis ou menos está a ponte de autopista con sanidades de 3 e isto produce igual na cara superficial como na profunda. Ademais é unha ría unha grande riqueza fitoplanctónica e isto leva como consecuencia que teñamos moitísimos hábitats. A diversidade dos hábitats é moi elevada. César falará logo, pero na división territorial que teñamos a Xunta, porque a zona xa non existe, non? A zona séptima era a ría de Ferrol, que era equiparable ás 4 grandes rías baixas, mentre que a zona sexta iba desde Malpica, collendo toda a ría de Coruña, o Burgo e a ría de Ares. En calquera caso, isto nos indica que é unha ría con unha altísima produción. Non fai falta recurrir a isto, simplemente a produción que tiñan os nosos marisqueiros. Entón temos desde intermares fangosos e areosos na ría, como diversos fondos infralitorales, tanto de rocha e fango, como en zonas máis batidas. Temos un amplio bosque laminariano, probablemente o hábitat máis importante que temos pola gran biomasa que albergue ademais a inmensa diversidade. Moitas veces cando ven xente do Mediterráneo que les
hábitat equivalente ali, son as pradeiras de Posidonia, queren buscar nas nosas pradeiras de Festera un equivalente, e sempre que decides non, aquí as pradeiras de Posidonia non teñen importancia ecolóxica que ten as Festera no Mediterráneo, aquí é o bosque laminariano, que se entende, máis ou menos de o principio do infralitoral hasta 15 ou 20 metros de profundidade. Por debaixo deles temos tamén un excelente bosque infralitoral de Gorgonias, que no meu coñecemento nas extensións que presenta na ría de Ferrol non son moi frecuentes fora desta ría. Bueno, temos fondos infralitorais areosos e incluso, fangosos, e incluso rochosos, ainda que, bueno, están no límite externo da ría, frente á punta coitelada ou á punta do Señor. Logo, hai peculiares fondos xa como os de mar, que son de microalgas, ou, perdón, de algas calcarias, ou os tosterais de cebais que, sobre todo, nos atopamos no fondo da ría. Isto leva como consecuencia que temos tamén unha elevada diversidade de especies. Esta que temos aquí é unha esponxa con uns tamaños excepcionais, a bibliografía dá 50 centímetros, aquí vai sentar desde hasta 5 metros. Esta imaxe é paradigmática porque é que xa non existe, quero falar de por que non existe. As gorgonias que temos son tamén espectaculares, nos fondos de cascallo, de diversos tipos de anémonas, corais como esta Organophilia regia, unha multitud de nudibranquios. Realmente estas poucas especies que estou pasando aquí simplemente para que alguén se dé conta das especies que temos, que non hai que ir ao Caribe ni ao Mar Roxo para topar unha beleza tan grande de animais como as que temos aquí. O único que non temos, evidentemente, é as algas cristalinas que les teñen, porque, como decía antes, hai unha gran riqueza fitoplanctónica e as algas son verdes e máis escuras, non? Ben, despois poderíamos poñer, aquí puse unha pequena representación, porque as fotos anteriores máis ou menos eran de animais grandes e perceptibles, pero hai unha multitud de fauna de miúdo, de animais que van desde 3, 4, 5, 6 milímetros hasta tamaños de micras, nos que a ría, desde logo, tiña unhas características, desde logo, excepcionais. Repito, tiña, porque, bueno, todo isto, en grande medida, se foi ao garete. Como é posible que todo este patrimonio, porque é un patrimonio natural de unha grande importancia, pois desaparecera ou estea en perigo, como moitas especies están neste momento. Vou tratar de explicarlo, non desde un punto de vista especulativo, sino basado en datos científicos. Eu creo, desde o meu punto de vista, que a descripción dos hábitats e a biodiversidade que ten a miña está basada nestes tres aspectos: na sobreexplotación, na contaminación e na alteración física da ría. Bueno, a sobreexplotación, bueno, antes desto, tamén quería decir que hai unha inercia por parte dos poderes públicos. Antes falamos aquí de Augas de Galicia, e isto é así, que cando hai un proceso contaminante, seguida recorren a analítica. A analítica non é especial, evidentemente, pero non é o mismo tomar unha amostra aos 5 minutos de un vertido, a hora, aos 2 días, aos 15 días. Sin embargo, as especies que viven ali, e logo se serei unha fotografía que demostre isto, son especies claramente indicadoras, tanto porque están sometidas en cada momento ao efecto de calquera vertido contaminante, sino que además moitas veces as que tiñen que estar non están, e outras que son máis oportunistas están en maior número do que deberían de estar, non? Pero normalmente, salvo algún centros como a Estación de Biología Mariña da Graña, que paseamos máis na fauna, que despreciar evidentemente os datos da analítica, os impactos que poden ter os vertidos ou calquer outro tipo de alteración. Bueno, a sobreexplotación. A sobreexplotación, evidentemente, nestas áreas é coñecida desde sempre. Hai unha pesca moi discriminada, os que somos mergulladores a cotillo estamos vendo artes de pesca perdidos, e moitas veces nosotros en traballos que non tiñen nada que ver encontramos aparellos que siguen pescando no fondo e os tratamos de subir ao barco, se levamos ao barco e leválos para terra, non? Bueno, hai cosas que non sei se fexo entrar neste asunto, que tampouco chego a comprender, que son as zonas de libre marisqueo. A explotación dos bancos marisqueos está ben, desde logo, é unha fonte económica importante, pero as zonas de libre marisqueo, que prácticamente, para estar dos relojitos ou tres carneiros, están alterando o fondo. É dicir, o efeito dun raño de calquera tipo de arte está modificando a estrutura da comunidade. E, evidentemente,
as especies que no fondo non están aisladas. Estos non son monocultivos de eucalipto, son monocultivos de millo, non? E todo está interrelacionado. Bueno, isto sin contar a cantidad de artes prohibidas que hai, véase, por exemplo, o trasmallo, que tamén habitualmente non perdidos, incluso traballando nos tomamos mergullando, e despois algúns métodos que, ainda que autorizados, eu non chego a comprender, como a pesca do choco con NASA. Logo tamén desamosarei unha foto na que, bueno, a mí me parece que son totalmente contrarias ao recurso, porque o choco, bueno, sepia, o grande, fai a postura de ovos, teóricamente, nunhas ramallas que se meten dentro, e esas ramallas debería darlles unha pedra e botalas de novo ao fondo para que non se perderan esos ovos, pero falta a primeira vez que vida eu en algún sitio estes efectos. Senón todo o contrario, ver como os ovos se secan nas masas e que un pouco, do meu punto de vista, me parece un pouco estúpido, porque tirar contra o propio recurso de que non estea explotando. Bueno, isto, que xa temos unha certa idade, sabemos ben. Cando un conde dice, pois mira, no molle da cabana, no molle da graña, eu teño visto lubricantes, ten todas as nécoras, entón os rapaces que teñen 15, 20, 25 anos, que a mellor mergullan e dicen, bueno, xa este vello con os seus contos, aí non hai nada en Viverada, efectivamente, non sei en Viverada, pero antes se vivía. Entón, este tipo de cousas pasan a normalidade co paso do tempo. Cando unha persoa, ao longo da súa vida, non ve que había nunca unha nécora, unha centola, nada, pois dá por sentado de que nunca houve, e realmente non é así. Non obstante, a sobreexplotación, ao menos do punto de vista teórico, cando o recurso non é rendible, pois cesa a explotación e tardará máis ou menos tempo en recuperarse a población, se fora este o único impacto. Desde o punto de vista da contaminación, a situación é verdadeiramente grave na ría. Miren, este mapa que está aquí, o que está en azul, serían as únicas zonas non contaminadas. Isto é do século pasado. Este mapa fíxense nos anos, ao principio dos 90, non me acordo exactamente do ano 90 ou do ano 91, por contaminación, por diversos tipos, entre elas a contaminación por metais pesados, da que, como saben todos vostedes, esta ría é punteira, e a mesmo hai pouco, o Ricardo Prego, investigador do Instituto de Investigacións Mariñas de Vigo, publicou na Voz de Galicia polos altísimos contidos de cobre que tiña esta ría como consecuencia da actividade dos esteroides. Bueno, temos vertidos de todo tipo, desde desagües hasta vertidos como este que temos aquí, que é pó de piñeiro. Isto nos leva a que tamén hai unha certa inercia dentro dos poderes públicos e dentro de moita da ciudadanía, que para que unha sustancia sexa contaminante ten que ser tóxica en sí mesmo, non? Simplemente con que a concentración que teña ese produto, esa sustancia, sexa maior que as que están de xeito natural na natureza, pois convértese nun contaminante. Bueno, probablemente de todos os que temos na ría, os máis preocupantes son os metais pesados. Metais pesados, en calquera caso, isto é unha discusión de sempre. A mí me fixo moita gracia cando tuvemos esta visita dos eurodiputados, que todo o seu empeño estaba nos lodos, e se vai ao significado salto da palabra, ven a ser o significado mesmo que fango. Os fangos existen onde o dinamismo é moi baixo. Outra cousa é que eses lodos estean fortemente contaminados, como sucede en zonas próximas aos esteleiros de Navante, o sea, que era estar o que máis pasaba. Pero a veces cousas tan inocuas como o carbón, pois, agora xa non se descarga carbón, pero no Porto Carboeiro había unha capa de carbón, de polvo de carbón no fondo, que asfixiaba por completo os alimentos. Quen aporta todas estas cousas a rías? Pois, hai moitísimas vías. Desde o meu punto de vista, a peor é a de Megasa. A Megasa, sin dúda alguna, é a industria máis contaminante que temos. Desde un punto de vista marítimo, de aéreo, de todos os puntos de vista, e ademais, bueno, facendo recheos con as propias escorias do material que sacan eles. Os esteleiros son, digamos, responsables históricamente do inicio e de unha forte contaminación que ten a ría, tanto Estano como Bazán. Bueno, o propio porto comercial, a chatarra que iba para Megasa, se carga e se descarga a cielo aberto, e con esta ría casi non, porque sopra o vento, os suroestes e os nordestes non existen, pois non hai que ir ali para ver as nubes de polvo de chatarra que van directamente ao mar. Bueno, o carbón, miren vostedes, esta é unha imaxe totalmente explicativa. Non están manchadas. O
o polvo de carbón está incorporado á cuncha, é dicir, cando o animal no seu crecemento, o manto, estaba formando a cuncha, incorpora como elementos da cantidade que hai no medio de polvillo de carbón. Iso ben, isto é un exemplo, clarísimamente está indicando estas especies de a cantidad de carbón que había. Claro, no Porto Carboeiro, cando descargaban, se acordaban vostedes, os camións pasaban por unha balsa para lavar as rodas, que non quedara carbón daquelas pontes por toda a carretera. Esa balsa se bombeaba a uns tanques blancos que hai ali, cando os tanques blancos estaban cheos, se balairaba para o mar, e así sucesivamente. Entón, claro, se producen estes efectos. O polvo da cortiza de piñeiro que tenía antes, todo o grupo de toxeiro ou tojeiro tamén ten un boa parte contaminante, sobre todo forestal do Atlántico, que xa varias veces tú escapes, sobre todo de urea, e incluso os esteroides pequenos. Calquera que faga unha inversión no esteroide de Artafersa verá que no fondo é unha chatarrería, e, bueno, que nos queda moi cerca a nosotros da estación, pois non é a primeira vez que estamos mergullando, cambiando algunhas cousas das tuberías de toma de agua, e cando estaba en actividade, pois te caía un trozo de ferro, se cerraba, pero a onde? Ao mar. Un electrodo se doblaba ao mar, e era pois como unha chatarrería submarina máxica, eso sí, porque en canto atravesaba a lámina superficial, pois desaparecía por completo. E despois, o que se decía aquí ao principio, é o aporte de residuos urbanos. O aporte de residuos urbanos, que é o que todo este tipo de denominación probablemente sea o que evite a estación depuradora de aguas residuales, son inmensos ao longo de toda a ría. A ría non ten ningún tipo de depuración, as únicas dúas depuradoras que eu conozco, que ahora hai alguna máis, son as dúas que ten a estación naval da Grande, nada máis. Os arsenales non teñen depuración, porque tamén están esperando a que estea de Ferrol para conectar eles ali por onde está a cortina. E esta é a situación. Pero, desde o meu punto de vista, o peor da ría, porque moitas destas cousas terán solución, outras, como metéis pesados non, pero o peor é a alteración física, é dicir, o recheo. A ría leva máis de 3 millóns de metros cuadrados da súa superficie rechada, desde os arsenais, que xa empezou en épocas pretéritas, Estano, Porto Carboeiro, Reganosa, pero o fundamental destes recheos foi a construción do Porto Exterior. Bueno, moitas veces se dice, claro, a xente interpreta que lle dá gana, eu son un absoluto opositor ao Porto Exterior. Bueno, os tempos tamén están demostrando que o Porto Exterior está valeiro, ali raramente zumbado, pero a razón non é esa, a razón é que o Porto Exterior ten unha escoller, un espigón que ten 1105 metros cuadrados de longitud, a parte de o casi millón de metros cuadrados que se incorporou aos recheos da ría que representa. Por qué? Miren, esta é unha modelización de la circulación como a que víamos antes, onde se pode observar que as flechas, tanto en fondo como en superficie como en fondo, viran esta punta. É dicir, o que se fixo realmente é que a unha circulación de auga que viraba a punta do pieiro, se le puxe unha barreira. Entón, esa barreira o que provoca isto. Isto non fai falta ser biólogo para ver este efecto. Calquera sabe que antes de facer o espigón do Porto Exterior podía ir a pescar ao canal, que como non fora na parada de marea, ainda que metera unha plomada así de grande, a liña se poñía horizontal. Había unhas velocidades de correntes, nosotros temos medido hasta 9 nudos. Hoxe, un ve pescando a xente a todas horas. Quer dizer, que baixou a circulación por isto. Neste período, antes de estar este espigón, bueno, a ría tiña unha renovación de auga do 25%, que é moito. O 25% da auga da ría se renovaba en cada marea, e isto diminuiu notablemente. Bueno, se volvemos á animación que teníamos antes, vese perfectamente como a circulación, tanto de entrada como saída, en fondo e superficie, produce aquí. E fechamos. Entón, non é que se contrario, que está posto no peor sitio do mundo. Se volvemos un pouco metendo no tema isqueiro, se a mí alguén me preguntara cal é o peor sitio para ti para colocar esas bateas, eu diría cariño, e foi onde as puxeron. Eu puxeste o mismo. Cal é o peor sitio para poder un producción? Aí, pois aí o puxeron. Por qué? Pois porque desamais se ten en conta a opinión de nada. Bueno, tiñamos unha ría que en fondos, esta é unha foto magnífica dun bosque laminariano, e os xeas gorgonias están desta maneira. Ou estes son imaxes todas da ría de Ferrol, a carga de chatarra, se ve por este non aquí, como se vai o polvo. Aquí temos os chocos secos,
nas nasas. Bueno, a ría tiña ademais un LIC da Rede Natura. Este LIC mariño propuxeron no Ministerio de Medio Ambiente bastantes anos, e cando se vai a construir o porto exterior, aparte dun LIC terrestre que había, pois se recortaron os dous. Aquí se puxe unha fronteira con os animais, unha especie de muro de Berlín debería haber para que non pasaran de un lado para outro. Entón, este é un pouco indicativo da concienciación que ten a clase política neste país con relación ao medio ambiente. Bueno, eu quería, agora ao final, entrar tamén no momento ecolóxico. O momento ecolóxico está a altura da defensa do Portimón e a Ría de Ferrol. Aquí na mesa estamos dúas persoas que levamos toda a vida, toda a nosa vida, peleando por esta ría. E peleando por esta ría sin ningún tipo de incentivo. O que nos conozca sabe que, o máis que, porque teño bastantes máis anos, está o momento ecolóxico. Eu non quero que nadie se sienta ofendido. Isto non é xeneralizado, pero evidentemente hai unha parte que desde o meu punto de vista non. E por qué? Estos son os tres puntos. O primeiro, porque é moi especulativo. Eu escoitei miles de veces, isto é así porque bota non sei cá. Donde está o dato científico, analítico, de que esa empresa ou esa industria ou ese colector de calquera parroquia ou concello bota iso? Isto é moi excesivamente frecuente. Entón, os datos teñen que estar fundamentados. Se eu digo que hai metales pesados nos fondos que están en frente a Bazán, ten que ser porque hai un estudio que identificou e analizou que en esos fondos hai eses metais pesados. Ese é un punto de vista. Despois, creo que está excesivamente politizado, no sentido de que moitas veces teño a sensación de que as actuacións, porque como son moi ocasionais, como digo no terceiro punto, eu quixera recordar aquí onde estaban os ecologistas cando as manifestacións do Porto Exterior. Aquelas manifestacións do Porto Exterior que nos iba a sacar da miseria. Iba a crear miles de postos de traballo, que nunca se crearon, e todo o contrario. Perdónose máis de 500 postos de traballo no marisqueiro na rexión. Entón, algúns tontos decíamos, isto non vai a ser bo para Ferrol, por lo que expliquei antes. Isto vai a cercenar a ría, vai a ser a puntilla que lle vai a dar a ría. Entón, ocasionais, porque me parece a min que moitas veces é máis a situación, o equipo político que está no goberno, me igual sea quen sea, porque todos funcionan da mesma maneira, que vamos a ir en contra de isto porque ahora quen está isto. Estamos aquí por unha causa especial, que é a depuración da ría. A mí o que me parece asombroso é que teñamos unha estación de, o sea, un conxunto de infraestructuras para a depuración integral da ría que se fai como as novelas de Xacobo da Ferrol, por entregas. Entón, 25 anos, non? Non, máis anos, porque eu creo que os colectores que pasan por abaixo se non sei. Entón, este momento debe estar nese primeiro momento. A ver, eu non sei, pero eu paso case todos os días por diante da estación de bombeo que hai na Cabana, que leva 7 anos pechada. Nunca vi unha porta aberta, nunca vi unha persona entrar e salir. E había un foso de 35 metros de profundidade que seguramente está cheo de auga de mar, tremendamente salino. Cando todo isto estea listo e lle dean a mí a chave de arranque, vai a funcionar? Pois non o sei. A estación depuradora do Pieiro leva, creo que xa ano e pico, vista. Eu, aí xa non o podo decir porque non paso, pero me supoño que será 3/4 do día. E resulta que os colectores que se fixeron nos anos 70 xa non sempre hai que volver a facelos. Entón, este movimento tiña que estar desde ese principio, non agora porque eu tamén vexo, por eso digo que tamén é ocasional, que moitas veces un se acorda de Santa Bárbara cando trona. É dicir, cando me afecta a mí directamente, entón sí, me vou a poñer en marcha e vou a colaborar con non sei que. Pero se lle afecta aos veciños da Cabana ou aos veciños de Recimén, que les dea, que a mí me vai a ser o mismo. Entón isto é un pouco, e isto é reflexo de unha situación moi clara, e é a falta de concienciación que temos na ciudadanía deste país. E, consecuentemente, os políticos non a teñen tampouco, pero é que os políticos salen da propia ciudadanía. Uns dun color e outros doutro, pero son o mismo, exactamente o mismo. E o exemplo máis claro o temos coa sentencia que tivemos hoxe do Prestige. Dicir, como van a condenar a un pobre home por matar 4 peixes, como xa ten pasado nos ríos de Galicia? Pois é igual, xa o dixe moitas veces, e vou repetir unha vez máis aquí, temos unha legislación ambiental de sobra, con directivas autonómicas, estatais e europeas, pero a legislación de máis obrigado incumprimento.
e a ciudadanía non está en relación a isto. Entón, eu creo que o movimento ecologista ten que ser máis combativo, sin dúbida. Moitas gracias por me escutar. Estou arrancando, enlazando o que acaba o que rematar e tudo, non? Quero agradecer e agradecer a verdade que hoxe hai xente aquí que non hai moitos anos como se acordaban de nos dous non era para nada bom. Entón, por fin nos vemos. A desgracia é que por algo que se empezara antes, se empezáramos antes todos e todas, probablemente estaríamos en outra situación. Empezamos cando empezamos, estamos con as manos. Ben, tamén antes de empezar quería facer un recordatorio dunha muller que morreu aí 3 días, María Victoria. Para mí sempre foi María Victoria. Ainda que non coincidíramos en algunhas cousas, eu sí sei que ela sempre defendeu de corazón a ría. Bueno, se foi uns días. Para mí foi máis que unha veciña, conoces que era ela, e por eso quería recordar aquí o seu traballo. Ben, a situación actual da ría de Ferrol xa nos contou un pouco Ituco. Eu vou pasar isto rápido, porque só quero añadir alguma cousinha máis, non? Marca das aguas, como falaba el, unha cousa que si se nota sin ter que baixar o mar. Calquera que vaya pola Ganda ou vaya pola Malata ou ande por Caranza, non? O pode percibir sin ni siquiera ter que ver o mar, non? Que o chei. Logo temos un grave problema, sobre todo na zona do fondo, que é unha perda de ría. Si, nos estamos quedando hoxe en día de aquí a aquí, esta zona entre a ponte do tren e a ponte da autoestrada, se non fora porque fan, non se podría pasar a pé nunha marea baixa. Unha embarcación a planeadora non pasa, unha marea baixa xa non pode pasar. E finalmente a desaparición dos bancos marisqueiros, incluso con zonas totalmente abióticas, onde xa non queda ningún organismo. Ben, a situación actual degradada, falei un pouco da sobreexplotación, é verdade, a sobreexplotación e das artes, bueno, non hai control de ningún tipo. Eu falo de 3 millóns, eu só no último século, só nos últimos 100 anos se perdeu un 10% a superficie da ría. O problema non é que se perderan 10% simplemente. Ahorita mencións industriais urbanos, fala con descontaminación. Bueno, aquí aproveito para poñer o texto con algunhas fotos de algúns puntos de vertido. Isto en concreto é en San Valentín. San Valentín, unha zona habitada, un recheo que se fixo sobre o mar, bueno, pois o cacho de mar que queda aí, pois simplemente botan todo o lixo diante das súas vivendas, non? Algo que... Decir, vertidos orgánicos, non? Basicamente, que é o que provoca os vertidos orgánicos? Bueno, pois turbidez, esta que vemos que non está clara, porque ten materia en suspensión, e se acumula nos fondos, todo isto que vemos por aquí, todo este material que vemos ao redor deste punto de vertido é material que se foi depositando, que vai e chegou a través deste tubo, non? Provoca eutrofización, porque ten moito nitróxeno, onde vai a por a eutrofización, chega a producir anoxia porque se acaba o oxígeno, acabarse o oxígeno empeza a exposición anaeróbica, produce acidificación, provoca cheiro e finalmente a biose porque un medio moi ácido e sin oxígeno. Outro tipo de vertido, pois, metais pesados, que o seu efecto é máis a medio e longo prazo. O problema dos metais pesados é que non se ven, a materia orgánica podemos cheirar, os metais pesados non. Outro día falaban nun informe de carrillas de ferro de Vigo, eran máis contaminadas por cobre, e
consecuencia é unha cosa simple, e nós ali en concreto, en Frega Barallorro, sufrimos, ali se chorreaban os barcos, estaban moito con granalla, que era granalla de fundición. A mí, unha vez que falamos co director de Navantia, nos entregamos papéis conforme a granalla cumplía os estándares de calidade. Pero esos estándares de calidade se emitían 30% esa granalla con cobre. Todo eso se disparaba contra o barco, se convertía en pó e logo chegaba ao mar. Pois sería, cando había nordés, se tocou chegar hasta ali, diante dun banco marisqueiro. Ben, hai outro tipo de contaminación, que son hidrocarburos, que puxo unha foto do Prestige, e tamén a alteración de temperatura, non? De temperatura e do pH, que ocurre, por exemplo, de temperatura en sitios onde suba ou baixa temperatura, dependendo para que, cando usen agua para enfriar ou para quentar, a alteración de pH como ocurre especialmente en Megasa. Eles mesmos reconocen que alteran o pH porque os rechoques se fan con unha escoria que utilizan de fundición e ten os pHs elevadísimos. Tamén falaban antes de dos inertes que en principio non son contaminantes, pero que na práctica sí ten o seu efecto. Bueno, as consecuencias de todo isto, como falaba antes un tipo, perda de biodiversidade, perda de biomasa, porque ao final, en principio, cando hai perda de biodiversidade, se ven favorecidas as especies máis resistentes, pero cando esa contaminación é moito máis intensa, ao final tamén se perde biomasa. E zonas abióticas. Isto en concreto é a Serra de Caranza. Aquí, á esquerda, está o auditorio e un poquinho máis adiante o conservatorio. O río do Tronco sai por aquí, isto é unha pequena saída que hai. Isto é unha zona que está pechada totalmente. Bueno, pois se vai falar aquí tamén da clasificación e, finalmente, a afección á saúde humana. Hai diferentes estudios médicos que demostran que na nosa zona, na nosa comarca, hai unha incidencia maior de varios tipos de tumores e moi probablemente sexa por a situación medioambiental, en especial da vida. Esta é a desembocadura do río do Tronco, que é un río totalmente cultural. Antes vos comentaba, esta é a foto do mismo colector, aquí está o auditorio e aquí o conservatorio. Este un tubo, todas estas fotos son da mesma enseada. E esta é a praia de Caranza. A praia de Caranza que ten un tubo que sai no medio, aquí a 200 metros, de liña recta, non sei cantas voltas darán os tubos, pero en liña recta, algo menos de 200 metros, medido por Google Earth, está o Hospital Xeral de Caranza, que non ten ningún tipo de depuración. Isto sai á praia, ao medio da praia, onde a xente se baña. E permite o baño, que é o máis increíble. Isto xa a Gandra, o río Inxerto. Digo río porque era un río originariamente. Como vedes, isto pouco ten que ver con río. Aquí os reviravoltas que dá o río Inxerto, na súa desembocadura. Ben, entón, a consecuencia de todo isto, desta saída de aguas residuais sin depurar, provoca unha contaminación microbiolóxica. O que se fai é clasificalas según o grado de contaminación. Se collen 100 individuos, se collen varios individuos de bivalvos, mexillóns ou ameixas, se abre e se xuntan 100 miligramos. Se collen esos 100 miligramos de vianda líquido intervalvar e se contan os E. colis. Cando hai de 0,230 E. colis por 100 mililitros se considera unha zona A, unha zona que o marisco é apto para o consumo. De 230 a 4.600 é unha zona B, ten que pasar por depuración. E de 4.600 a 46.000 é unha zona C, non se permite a súa comercialización, única e exclusivamente se permite a extracción para cocedeiros, para a conserva. Si hai outra opción, que é que pase 2 meses nunha zona A ou B hasta que logo pase a depuración, que se serve. A Xunta de Galicia sacou da manga unha cousa que son as bateas de depuración, que as foron colocar no peor sitio posible, antes contra a Vitubo, que era a Serra de Cariño, e cando nos convocaron a reunión e nos comentaron e dixen si miraran ben o sitio, e dixen que sí, as bateas duraron aí un mes. Ao mes, e despois de comprobar que non depuraba, as moveron 500 metros máis hacia a canle, co mesmo resultado. Ainda que a lei, a normativa europea non permita a comercialización de marisco de unha zona C, si ten unha excepción que, a non ser que a autoridade competente pode demostrar que nun prazo menor se pode depurar. Eso quere decir que teria que ser sair catalogada como A. Os primeiros meses foi así. A partir de mediados do ano pasado empezou a sair catalogada como B, porque se tuviera que sair catalogada como A teria que fechar a batea porque non daba depurar. Es decir, que se está incumplindo hasta a propia normativa europea na que se está amparando. Ben, esta era a situación da ría
a xaneiro de 2011. Todo isto que está cuadriculado son zonas C. É dicir, que queda da ría? Pois aquí, isto é Mugardos, isto é a maneira chamada magnética, a Punta Leiras, e aquí a Punta do Visconde. Esta aquí está Mugardos e aquí está a Graña. Miraros o que queda da ría fora. Ben, pero misteriosamente, falo aquí do 72,5% da superficie da ría. Mais do 95% da produción marisqueira está na zona C. Ben, pero chegamos ao ano 2013 e, a zona C desapareceron. Agora só queda isto daqui e a zona de Caranza, que está en cor diferente porque non é unha zona C, é unha zona de exclusión. Unha zona que sobrepasa con moito ese límite de 46.000 hectómetros das zonas C. Por lo tanto, aí, en caso de mariscos, xa non hai. Por caso de mariscos e mariscos non se podería consumir. Pero ahora dividen en dúas partes o ano. Entre maio e novembro, esta é a clasificación, e entre decembro e abril aumentan este pequeno trozo de aquí. Como é posible que se reduzcan as zonas C? Non hai depuradoras. Pois é posible porque a clasificación das zonas microbiológicas se fai, a clasificación microbiológica das zonas, perdón, se fai en función do resultado das análisis. Todo depende de onde se collan as mostras. En concreto, se volvemos para atrás, vemos como aquí, isto era 0308, isto 0307, a división estaba aquí. Agora esta división moveron aquí e aquí. Aumentaron este trozo, de maneira que esta pasaron a B, porque incluíron o C aquí. Pero incluso esta xa puxeron como B. Porque antes se collan mostras aquí e aquí. Como de aquí sempre daban mal, para eso se collan mostras aquí, pero aquí, neste extremo, xa máis cerca desta outra. Se van modificando os puntos de recollida de mostras, non é que o Intermar minta e as mostras dan mal e a poñan ben, sino que as mostras dan ben porque se escollen os sitios onde se poñen. Ben, esa é a realidade da ría do Ferrol hoxe. A partir do mes que ven teremos esta zona pechada. O que é o principal banco marisqueiro, que é o Banco das Pías, está integramente en zona C. Ben, ainda así temos o 30% do total da ría en zona C. E ese 30% que colle as zonas de principal producción. Ben, isto é un mapa, non sei por que se ve tan grande, debe ser un pouco máis pequeno, dos malabarismos que fai a Consellería. Ben, isto de aquí, que se ve por debaixo, é o Banco Marisqueiro das Pías. Son 1,5 millón de metros cuadrados de superficie, o banco máis productivo de toda Galicia. Aquí puxeron unha raya que divide a zona B, esta estacional da que falaba antes. Aquí hai outra raya que limita a talla da meixa babosa, prefiro unha talla entre 30, aquí hasta 35 milímetros, e a partir de aquí ten que ser xa de 38. Entón nos atopamos con que ahora teñen aberta esta zona, pero poden coller marisco. Aquí en solo apenas uns metros teñen zona C, zona B, 35 milímetros e 38. Unha auténtica locura a hora de controlar o que pode ou non coller os mariscadores. Pero todo isto se fai para intentar minimizar o impacto a curto prazo no que son as rendas dos mariscadores. Ben, aquí están superpostos os bancos marisqueiros e a clasificación microbiolóxica. Hai aquí unha cousa extraña, se vos dades conta que isto non está clasificado. Non me parece clasificado. E aquí, isto que se ve amarelo é un banco marisqueiro a pé, unha autorización marisqueira a pé da Cofradía de Ferrol. Evidentemente aí non se pode traballar, é a zona da Malata. Tampouco aparece clasificada, nin isto, nin isto. Calquera pode acceder en www.intecmar.org/siglemar/ e ten acceso a estos mapas. Toda a costa de Galicia, vos posso asegurar que toda a costa galega está clasificada. En A, en B ou en C. A só zonas externas. Que ten en conta que en toda Galiza non hai un só banco marisqueiro que está clasificado nin siquiera, como A, nin un só banco marisqueiro. E gran parte deles son clasificados como C.
tendo en conta que Galiza ten apenas o 5% da poboación de toda a Unión Europea e temos máis do 15% da poboación de toda Europa dedicada ao mar. Pois temos a costa máis contaminada de toda Europa, microbiolóxicamente. Ben, esta zona non aparece clasificada e esta tampouco. Por qué? Habría que preguntar en temar por qué. Eu xa o preguntei varias veces e nunca recibí resposta. O que dá que sospeitar é que posiblemente a clasificación desto, de caso de facerse, tendo en conta que aquí desemboca o río Xato, que antes diches, esa maravillosa volta de desembocadura, os índices de colis probablemente sexan similares aos aquí, e o mesmo ocurriría aquí. Iso que significaría que sería unha zona de exclusión isto, e sería outra zona de exclusión isto. Terían que admitir que a ría de Ferrol tería unha parte moi importante como zona de exclusión. Ben, desde o ano 2007 ao ano 2011 se fixeron unha serie de traballos polos mariscadores, inda que houve moito cumpre e había fama de que os mariscadores non facían nada, que iban só a perder o tempo. Eu reconhezo que os traballos non se fixeron todo o que se podían facer, se poderían facer moito millor, pero ainda así, esos son datos de extracción de todos esos anos, do ano 2007 ao 2011, se trasladaron 343.000 kilos de ameixa desde o Banco Marisqueo das Pías a zonas de libre marisqueo. Eso vamos ver despois nos resultados, como se notou. Se extraeron, se sacaron da zona ao redor da Ponte das Pías, onde hai que ter en conta que desde o 13 de xaneiro de 98 están os restos da ponte, cando descobren o total, chegou contra a Ponte das Pías, ali caeu e ali quedou. Entón, alrededor deso se expande o mexillón, ao non haber marisqueo se expande con maior rapidez, bueno, aí sacaron 1.147.000 kilos. E se sacaron tamén estrelas unha cantidade importante. Ao haber marisco, hai estrelas que é un depredador. Esos traballos se deixaron de facer no ano 2011. O que está ocurrindo agora é que estamos aínda vivindo a expensas deso e moi probablemente o ano que ven vai a ser bastante malo para as cofradías, se é que son capaces de sobrevivir, somos capaces de sobrevivir. Ben, na ría hai 3 confradías e ao redor de 500 mariscadores. Poño tú, sería 520, 400 a flote, 120 a pé, máis ou menos. Hai que ter en conta que na ría de Ferrol hai unha particularidade especial, que son as cuartas vistas, que son mariscadores a pé con embarcación auxiliar, só existe aquí. Agora mesmo empeza xa se empeza a chegar a edad e son xente que se van retirando e estas plazas non se poden cubrir, pero as cuartas listas se extinguen. Entón, o número de mariscadores a flote caerá en picado de aquí a 10-15 anos. Se é que son capaces de sobrevivir a isto, baixará moitísimo. Bueno, que especies extraen na ría de Ferrol? A meixa babosa, que é a principal especie con moitísima diferencia, a meixa fina, a meixa rubia, a meixa xaponesa, a meixa bicuda poñen diferente cor porque é unha especie que está desaparecida. Eu encontrei na praia, a primeira que encontrei pensei que era unha meixa deformada, porque son deformadas. Cando me encontrei 3 iguais, acudí no sitio de YouTube e preguntei e me informou que era unha meixa bicuda, que era unha meixa bicuda que, como me comentou, que era moi abundante na ría, desaparecera e volveu a reaparecer e ahora está en unha expansión brutal. Berberecho, carneiro, ostra, a zambudiña que había tido cambiada de cor porque desapareceu, ao final dos anos 60-70 desapareceu da ría, volveu a aparecer. A vieira poño separada entre paréntesis a SP porque é unha especie que durante os 2 últimos anos se pudo extraer durante períodos moi curtos de tempo porque está afectada pola toxina amnésica e non dá baixado os índices de ácido domoico, entón mentre non os baixe non permite a extracción, nin siquiera para a visceración. E o reloj, que desde o ano 2006 ten prohibida a súa extracción en toda Galiza porque acumula moitísimo chumbo. É unha especie de crecemento moi lento e, por lo tanto, acumula moitos metais pesados, en concreto chumbo. Eu poño aquí unhas fotos das especies principais: a meixa babosa, a meixa xaponesa, a meixa rubia e a meixa fina. Cando se comer por aí, non así se pode identificar así, porque probablemente vos den unha por outra. Berberechos, eso conoce todo o mundo. Carneiro, en aquí na ría, especialmente a Ría de Ferrol, le chaman marolo, e algúns incluso carneirolo, mezclan carneiro e marolo. En calquera caso, Venus verrucosa, e así non hai confusión, non posso saber nomes científicos. Ostra, a ostra é unha especie similar ao berberecho, hai anos que aparece, barbaridades, e anos que parte desaparece. Levamos 2 anos con bastante abundancia de ostra.
Ainda que temos un problema, está aparecendo esporádicamente desde hai un ano e ahora cada vez con máis frecuencia Crassostrea gigas, que é unha especie xaponesa que se trouxo, se cultiva en bateas, se guarda en bateas no sur de Galiza. Ali non é capaz de reproducirse, pero está claro que na nosa ría sí. Me temo que acabaremos como na ría do Barqueiro, onde tiñe unha plaga de Crassostrea gigas que inza todas as rochas, non deixando espacio para outras especies, en concreto para a autóctona, que é a ostra, non ostra de dúbres. Pero estas son as políticas de permitir calquera cousa contra a manter a produción marisqueira, como antes vos aseaba a ameixa xaponesa, non? É unha especie foránea, se trae a Galiza, especialmente pola Consellería do Mar, intentan introducila en todas as rías, na ría de Ferrol non vou introducila, apareceu a soa, pero no resto de Galiza se introduciu, e nos vamos á página de pesca de Galicia e vemos a produción marisqueira en Galiza, vemos como se mantén, pero canto as especies autóctonas e sube a ameixa xaponesa. Por que se fai isto? Porque a ameixa xaponesa é unha especie especialmente resistente á contaminación. Entón, se non ten un ambiente contaminado, temos dúas opcións: recuperalo, para recuperar nosas propias especies de mellor calidade, ou meter unha especie resistente a todo. Desaparecen os nosos? É igual, producimos a ameixa xaponesa, esta aguanta con que llevo tempo. Nas zonas máis degradadas dos bancos marisqueiros, nas zonas máis degradadas non, pero nos bancos marisqueiros, nas peores zonas é onde aguanta a ameixa xaponesa. Tamén aguantan as boas, claro, por iso acaba desplazando outras especies. Me pasaba aquí a Zamburiña, non volandeira, a ría de Ferrol e a... Normalmente aparecen combinadas a ría volandeira, pero a ría de Ferrol se invita a proporción con respecto ao resto de Galicia. Aquí é moi abundante a Zamburiña e moi escasa a volandeira. E vieira que a especie maldición para esta ría, porque é unha especie abundantísima, e calquer mostraxe que se faga no libro marisqueo, antes de comentar tú, pero eu tamén, seguindo o comentario que se tú, pues sí, pero o comentario tamén, aparece a montóns. É dicir, unha rañada normal, na que podes traer un kilo de ameixa rubia, te podes encontrar con non menos de 8 ou 10 vieiras, pero vieiras tamaño industrial. Ben, aquí puxo un cuadrillo para que vexades a proporción, non? En daqui por 1.362.000 son 1,5 millón, non? A porcentaxe que ten de bancos marisqueiros a Cofradía de Ferrol con respecto a toda Galicia é 1,67%. Mugarros o 0,62% e Barallobre o 0,26%. Ben, pero agora seguimos e resulta que a produción é o 4,2%. Dicir, con 1,67% produce o 4,2% do marisco de toda Galicia. Estou falando do ano 98 ao 2004. Esta situación xa non se dá na actualidade. Barallobre co 0,26 produce o 1,6. Por qué? Porque Barallobre ten traballo ao Banco das Pías. En Mugardos apenas varía, 0,404 non varía. Vedes como a cofradía de Barallobre e a cofradía de Ferrol multiplican varias veces a superficie, a superficie que ten originalmente, a multiplican varias veces cando falamos de produción. É dicir, ainda no 98-2004 que o Banco das Pías estaba totalmente estragado. Non tanto como agora me refiro a hai un ano, que ainda estaba recuperado os traballos que fixeron os mariscadores, pero como está agora, xa empeza a poñerse como antes. E ainda así se producía todo isto. Un cuadriño máis de produción. Esta produción de ameixa babosa, e cando a ameixa babosa da ría de Ferrol legal, porque se hai furtivismo en algún sitio na ría de Ferrol especialmente forte, vedes que no ano 97 de 2.129.000 kilos de ameixa babosa que se produciu en toda Galicia, 700.000 eran da ría de Ferrol. É dicir, unha de cada 3 ameixas babosas producidas en Galiza, e isto é o total, e isto é sacado do total a parte de Ferrol. Unha de cada 3 ameixas babosas producidas legalmente en Galicia saiu da ría de Ferrol. Dese que esa porcentaxe se vai separando. E este ano vemos que hai un subidón de 231.000. Aquí se está recollendo o que se traballou durante os anos 2007, 8, 9, 10 e 11. Esos traslados que os comentei antes de ameixa babosa, esas limpezas, extraccións de mexillón que permitiron recuperar partes importantes do Banco Marisqueiro das Pías. Ben, isto é vos poño aquí unha das consecuencias que fai que, a pesar de aumentar esa produción, os mariscadores se queixen porque non tiñen ingresos. Esta é a evolución dos prezos. Este é o prezo medio do ano 2012. Na actualidade está máis ou menos igual. Nin siquiera no 2001, 11 anos atrás, chegou a estar tan baixo.
este é o prezo medio, quero dicir, entre marisco procedente das pies e que vai pola batea e marisco que se extrae de zonas de libre marisqueo onde acaban os precios maiores, pero ao que non calquera é capaz de ir, porque require un esforzo moito maior, porque hai que traballar con unha vara de non menos de 20 metros, senón calquera o pode facer. A maioría dos mariscadores, polo tanto, non o teñen este prezo, senón que teñen un precio moito menor. É dicir, a mesmos kilos, prácticamente teñen a mitad de ingresos do que podrían ter do que tuveran nos millones. O resto das especies non as poño conxuntamente, pois sabedes que a captura de, por exemplo, de carneiro, que aquí máis elevada que aparece aquí, foron 90.000 kilos, pero o resto das especies tienen capturas moi pequenas. Se o puxera ao lado da ameixa babosa, non se vería. Vamos por especies. A ameixa fina, que é unha especie que se extrae especialmente a pé. Vemos a produción, vemos como se dispara, de novo aquí ocorre o mismo. Este ano remata o plan de dinamización marisqueira, no que había bancos marisqueiros pechados con zonas C, e este ano se permite a extracción. Se permite a extracción, houve anos de descanso e de traballos, e pum, a produción marisqueira se dispara. Que ocorre? De novo mismo, os precios caen. Entón, hai máis extracción, pero hai menos ingresos. Berberecho na ría de Ferrol. O berberecho é unha especie moi irregular, unha especie de crecemento anual. Entón, vedes que fai uns picos grandísimos. Un ano é moito, outro ano é pouco, outro ano é moito, outro ano é pouco. Ahora levamos uns anos de subida, este ano vai volver a ter unha baixada. O resto das especies, se isto volvemos a facer dentro dun ano, baixan. Baixan porque pasou o efecto dese descanso e dese traballo de regeneración. Vedes como o prezo no berberecho é ao revés. O prezo resulta que é unha enfermidade nas rías baixas que provocou a desaparición de imensas bancos marisqueiros produtores de berberecho, entón o berberecho sube de precio, a única especie que sube de precio, que este ano baixou. A ameixa rubia na ría de Ferrol. Ben, aquí me meto xa no que falaba antes mítico do libre marisqueo. Hasta agora o libre marisqueo basicamente se exportaba en algunhas zonas moi concretas cercanas a bancos marisqueiros a pé. Eran zonas pequenas de explotación, bueno, que en extensión ao final sumaban algo máis de 1 millón de metros cuadrados, pero non eran zonas moi amplias. Que ocorre? Como a ameixa babosa baixa de prezo e como a ameixa babosa do libre marisqueo desaparecen, aqueles 300 e pico mil kilos que os comentabas dentro da larva do 2011 xa non están, xa non é recurso. Entonces, que queda? Queda a ameixa rubia. Onde está a ameixa rubia? No medio da ría. Hoxe en día se está traballando no medio e medio da ría, entre Ferrol e Mugardos é a zona de extracción principal. Este ano se fixeron por primeras mostraxes, con Carlos de Desquesteio, que é de zona, facendo mostraxes, foi precisamente aí onde atopábamos vieira, pero tamén atopábamos turritelas e atopábamos tamén outras moitas especies que evidentemente bien alterado o seu medio de vida, o medio onde vive, non o medio de vida. O medio onde vive debido ao arrase co rango. E algo que non vai parar, como vedes, se disparou. Por que se dispara? A pesar de que o prezo non é unha gran cousa, pero é que agora antes o prezo que non valía para nada, porque estos 6 euros non era nada para o mariscador que ganaba 11 ou 12 pola ameixa babosa. Claro, ahora se gana 6 pola ameixa babosa e gana 6 pola ameixa rubia, vaya pola ameixa rubia. E está traballando en zonas da ría onde antes nunca se traballou. Co carneiro ocurre igual, unha especie que foi caendo e de repente volve a repuntar. E volve a repuntar, por mismo, son as dúas especies que se extraen especialmente o libre marisqueo, tanto a ameixa rubia como o carneiro. Sabes como de todas maneras o precio do carneiro cae tamén. Ben, para recuperar a ría que preciso? Temos estes datos do marisqueo,